de Leiro remata unha restauración cun orzamento de 150.000 euros. O Conselleiro de Cultura, Educación e Universidade Román Rodríguez visitouose a Capela de San Pedro en Leiro, onde a Xunta de Galicia vende completar a restauración cun investimento de preto de 150.000 euros. Na visita estivo acompañado polo delegado territorial da Xunta de Galicia nourense, Gabriel Alén, e polo alcalde Francisco José Fernández. Este é unha unha obra que levábamos perseguindo eh, desde a alcaldía e desde os veciños de, de Leiro, Leiro Núcleo, pois pues, moito tempo, porque estábamos entendendo que era unha joya arquitectónica e patrimonial que en que momento se non se lleve, metía mau, digamos así, podía virse abaixo. Oxe en día é importante porque vemos que está plenamente, casi no 100% restaurada, é un día de, de orgullo e de ledicia, máis que nos acompaña o Conselleiro de Cultura para dar fe de que efectivamente é unha rehabilitación importante moi ben feita. Román Rodríguez destacou o traballo para garantir o futuro dos elementos máis enlleiros do patrimonio da provincia. A intervención na Igresa da Capela de San Pedro tivo como objetivo resolver as patologías que presentaba, especialmente no referido ás fendas existentes nas bóvedas e filtracións, así como os elementos discordantes como a espadana ou a estrutura de madeira que ocupaba o primeiro tramo da nave. A verdade é que Leido, aparte de ter unha paisaxe fantástica, De estar encravado nunha das comarcas máis fermosas de Galicia, en moitísimas variables, ten un patrimonio artístico e cultural riquísimo. Aquí está unha das pezas máis importantes do patrimonio monástico de Galicia, que é San Pedro, perdón, que é o mosteiro de benedictino de Deido, e aquí temos unha capela, unha capela pequena en tamaño, pero unha gran fermosura, moi recoleta, moi coqueta, que é a Capilla de San Pedro, que está encravada pois, nun, nun conxunto eh, constructivo e arquitectónico, pois, creo que dunha gran, dunha gran relevancia e un gran interés cultural e patrimonial. En ese sentido, vimos de facer un investimento de perto de 125.000 euros para dar un primeiro paso que posibilite poden valor pois, unha xoia arquitectónica e artística de tanta relevancia como San Pedro de Leido. Obviamente, eh, estamos ante un proxecto que sigue necesitando pues, eh, seguir traballando, seguir apostando por él.